hai unha basílica húngara feita por Alfonso II Castro. É unha cousa mal a prisa, cousa unha cousa pequena, é a gran basílica, era impresionante, astúrica, arquitectura asturiana, que é a basílica Alfonso III. E son por dous peldaños de entrada á basílica Alfonso III. Estos muros que estamos aquí é un gran adro, un pórtico cuberto. E diredes, pois non é tan grande, pois distingue tempos, non? Hai que distinguir os tempos. Con unha reconquista desde Asturias, con un mundo pobre en que teñen que vivir, esa expansión hacia o sur, non cabe duda que esa basílica era grande, e que o adro este